Ata a primeira semana do mes de febreiro, o vestíbulo da Deputación acollerá a exposición Amencer a espace deja huella en ti, unha mostra realizada no pasado mes de outubro con motivo do Día Mundial da Parálise Cerebral, unha xornada onde participaron os usuarios deste espazo, pero tamén toda a cidadanía que se atreveu a coñecelos. E invitamos evidentemente a todos os cidadáns a que se acerquen a desfrutar desta exposición, deste muro dos desexos, deste cadro que temos aquí detrás, que mostra as huellas das cadeiras de rodas que non só pintaron os xóvenes dos nosos centros, senón tamén cidadáns de Pontevedra que se subiron á cadeira de rodas e quixeron porse na pel no Día Mundial da Parálise Cerebral que celebramos en outubro e que quixemos un pouco continuar con esa campaña que iniciou este ano a Confederación, que se chama Atrévete a conocernos. Unha exposición que ten varias mensaxes claras, unha delas, loitar por unha plena inclusión das persoas con parálise cerebral. O que queremos é unha plena inclusión. Lo que queremos es una plena inclusión. Luchar por los derechos. Luchar por nuestros derechos. Como persona con parálisis cerebral. De las personas con parálisis cerebral. E as súas familias. E a outra, a reivindicación clara de romper barreiras, algo imprescindible e necesario a día de hoxe. As persoas con parálise cerebral precisan ser visibles, sair á rúa, falar coa xente, facer, en definitiva, unha vida normal. Entonces realmente pasó a ser la silla manchada de pintura, como está ahí en la entrada, pasó a ser una metáfora propia de la vida, de cómo podemos dar la vuelta a la realidad y no tenemos que estar constantemente adaptándonos a lo que la sociedad impone, sino que podemos dar la vuelta y ser nosotros los que pintemos con nuestras sillas, que aparte simboliza el camino que todos nosotros vamos recorriendo, que vamos superando los obstáculos, como ellos dicen, son expertos en llegar a la misma meta pero tomando caminos alternativos y sobre todo el cruce de caminos, ¿no? Queremos crear esas conexiones con toda la sociedad, con la gente que se atreva a conocernos, porque como dice el lema de la exposición, creemos que dejamos huella, igual que los demás dejan huella en nosotros. Poderán visitar esta exposición no vestíbulo da Deputación Provincial ata a primeira semana do mes de febreiro, unha mostra que sen dúbida deixará pegada. Dende Amencer a espace queren con esta exposición que todos os días sexan Día Mundial da Parálise Cerebral. Agradecemento especial a Yoximar e a Esther, dous alumnos de Belas Artes que se atreveron a coñecelos e lles ensinaron a dar un valor especial á cadeira de rodas, a esa compañeira que deixa pegada na vida de moitas persoas.